a xente deste equipo din que non son capaz de facer unhas lentellas en menos de 40 minutos. E ídelo ver vos, nós e eles tamén. Veña, forno pa aquí, ides flipar. Taratariraré, taretateraré. Por certo, calor convencional, moito me gusta esta palabra. 180 graus, 190, veña, nin pa ti nin pa min. E dentro, vamos que nos vamos. Un minuto que vou parar, iso sí, para darvos os bons días. Como estades? Que tal todo? Mira, a cousa é ben sinxela, que hai xente que lle gusta moito de por que non eres capaz? Eu son un picao, entendes? Entonces eu digo, como que non? Aí van ir unhas lentellas con verduras asadas e un aceite de alfábega que imos flipar todos. E hoxe, a ver como fago para que o equipo, se gaño eu, non a poda probar. Tedes que vir todos por aquí, para que eu deo así unha cunquiña a cada un e podes tomar unhas lentellas increíbles. Para eso, lentella pardina por aquí, xa en remollo, 2 horas, nada máis. Tamén cabaciña, temos berenxena, temos allo, temos cenoria, temos cebola, tomate, pementos de varios cores, un pouco de caldo, neste caso de verduras e, por suposto, alfábega. Non sei que pasa. Hoxe todo o día me quere rifar todo o mundo. Teño aquí a David dicindo que me movo máis cos prezos. David, que che pasa, tío? Que che pasa? O primeiro que hai que facer é saludar a Lidia. Lidia, moi bons días, como estás? Se pode ser perfecto, Iván. A perfecta xa estou eu. Ai, Dios mío, é que sabes o que me di? Que me movo moito. Que me saio do plano. Eu creo que sí, Eu empezo a facer así un pouco tal. E o de estar quieto, pareceme que non. Home, pero como vas a estar quieto nunha cociña? Se mira, se quedas quieto nunha cociña, sabes o que che pasa? Que se che queiman as cousas, ó. Mira, que che parece a receita doxe? Bueno, estou sorprendidísima. Ai, amiguiña, hoxe sí, vouche sacar o sorriso. Onde botaches o chourizo, o entreteto? Non, seguro. Home, Lidia, tamén se pode comer sen chourizo, sen couciños. Sabes darlle sabor a receitas sin botar chourizo? Sí, claro que sí, claro pero moitísimas veces. De feito, eu creo que non seguías antes o estache bo, porque aquí mira que facemos cousas con verduras, Ahora, con pouco de chourizo tamén. Ou seja, que podemos confirmar que podemos darlle sabor a un prato que é 100% vegetal. Totalmente. De feito, hoxe ainda reforzamos o sabor cunha verdura asada que xa ten o seu propio toqueciño, porque non levar auga e compañía non liberamos sabores, pero ainda vamos a puntear con esa alfábega facendo un aceite espectacular. Ademais, con un truquiño que vos vai a encantar. Por eso das cores. Como conservamos a cor nun aceite ou historia así? Xa veredes que cousa tan sinxela. Pero o primeiro que temos que facer é comezar co rustrido, co refrito, con esas historias que sempre facemos para despois meter esas lentellas. Pardinas, neste caso pequena, que leva unha cocción de uns 30 minutos máis ou menos, se lle botamos 2 horas, por suposto, de tranquilidade. É dicir, de remollo. Que sempre lle ben, Vale, mira o que facemos nós. Primeiro de todo, empezar con ese rustrido. E se queres ti, mira, podes ir pelando os allos e despois vouche mandar relar tomates tamén. Bueno, entonces encantada ca receita, non? Sí, encantada. Que falabas agora do remollo, que o remollo non é imprescindible nas lentellas, pero vaille ben tamén a nivel digestivo para reducir esa carga de oligosacáridos e disminuir a presenza de gases despois. Vale, unha das cousas é, non é necesario, nesta pardina non é necesario, pero a min cóceme mellor, e sobre todo reduzo o tempo de cocción, vale? O sea, moitas veces a auga meto aí, pero despois en media hora está, que senón igual serían 50 minutos, e tamén é un gasto para a enerxía, entonces eu nese caso vexo bastante ben. Vou nas mollar ao final, sabemos que a lentella, como sempre, falamos un pouco, vai con como se chama, ca auga fría, neste caso caldo, que vai dar igual, e seguimos saborizando. Caldo que podería ser do que queirades. Hoxe de verduras, para que todo sexa con verduras, e como di a nosa compañeira, que non vai a ninguna... non seas perxudicial para o seu sabor. Para que nos poden empezar a seguir tamén persoas veganas que poden... Bueno, pero hai moitas persoas veganas que nos siguen, Sí. Isto non ten nada que ver con... Ademais, de feito, nós normalmente, e xa estás ti tamén, imos punteando como facer para que se non lle queres botar chourizo, lle botes outra cousa, xa que tampouco. Todo na cociña, isto é importantísimo sabelo, todo na cociña é intercambiable. Todo. Que dame igual, co tofu, con non tofu, con verduras, con tal... Ti podes botar o que che dé a gana. Para darlle sabor depende máis da maña que ti teñas. Sí, non do alimento que ti elixes. E de técnicas de cociñado, de como falamos de tostar, de rustrir ben, de ir paseniño en certas coccións, de facer os propios caldos, aí va a estar todo o sabor, Despois, é verdad, a proteína animal está ben, para certas receitas, pode che gustar máis ou menos, pero a xente que non a toma, a min dame absolutamente igual, vai comendo e come ben, non pasa nada. Eso sí, hai unha cousa que ahora que te teño aquí, os veganos
teñen que facer algunha cousa a maiores pola vitamina B12 ou algo así, como é a historia esa? Teñen que suplementarse, sí, non só persoas veganas, sino persoas que leven unha alimentación ovo-lácteo vegetariana, tamén teñen que suplementarse con vitamina B12. B12, vale, sí. É como suplemento, unha pastilla, como é a historia? Sí, a pastilla para cativos hai en formato líquido tamén, pode ser semanal, pode ser diario, depende, hai diferentes doses en función de como consumas. Pero sí que é algo que eso sí que é innegociable, a vitamina B12 é de suplementación obrigatoria se levamos unha alimentación obrigatoria, porque é eso que está nos animais, pregunto, sí. É o único que non podemos obter con fontes vegetais. Vale, e teño unha pregunta por riba de todo, porque isto sí que me interesa tamén. Falabas agora dos rapaces. Acabas de dicir tamén os rapaces hai nos veganos ou é porque, por exemplo, non podan tomar pregunto, hai unha patoloxía que os rapaces non teño nin idea podan non tomar carne ou calquer cousa por isto teñen que suplementarse con B12, podría pasar eso? Porque entonces, ou por que alguén fai que o rapaz sexa, terá que non entendo moi ben eso. Acabo de ripear, porque digo, un pai obriga a un rapaz a ser vegano? Bueno, como todo na educación, ao final a educación depende dos pais e das nais, e cada quen pois ten uns valores, uns principios diferentes que lle inculca aos seus fillos e fillas, quero dicir, pois igual que hai xente que lle inculca pois un tipo de educación, pois outros pois o respeto aos animais, o planeta, iría por aí, claro, tens toda a razón. E despois hai familias tamén que non, que pois que pais e nais levan alimentación vegana, pero o seu fillo leva unha alimentación como flexitariana, non? Para non facer dúas comidas distintas, pois comen de base alimentación vegana, pero puntualmente, pois, cando comen na casa de familiares ou unha escola tal, pois, comen outras cousas. Vale. Eso é un pouco individual e persoal, pero ao final, todo na crianza depende dos valores da propia familia. Vale, pero estaba eu pensando, non? E digo eu, claro, o rapaz, se é moi pequeno, vai comer o que lle diga papá. Pero decirlle a un rapaz que non como unha cosa outra, pero claro, se ti pos desde o punto de vista que é algo cultural, directamente emocional, que está arraigado á súa historia, que non quere tal, tamén ten moito sentido que se o fai ben, sempre con axuda profesional e que todo tal, que teña todos os nutrientes, digo eu, pois tamén estaría ben. Normalmente ese tipo de familias son as que piden axuda para facelo ben, non? Igual que hai rexións onde non se come porco, ou hai mil cousas que podemos transmitir na nosa crianza, no noso xeito de educar, e que é moi personal e individual. Toda razón, non me vou meter para nada, sí, estaba aí metendo así no meu miolo, pensando así en alto e dixen, sí, pois por que non? E despois hai multialérxicos. Normalmente a carne non, pero sí que é habitual o peixe, os ovos, é bastante común. O sea, sí pode ser que non poidan comer peixe e ovos, pero normalmente sí poden comer carne, eso sí que é menos habitual. Vale, claro, que eu estaba pensando tamén, pero podería pasar. Existe esa enfermidade, non podes comer carne, coñécela, existe, vale, non. Pero digo eu, igual hai xente que ten alerxia a proteína da carne, tal. Sí, pero da tenreira, normalmente. A xente que ten alerxia a proteína do leite de vaca moitas veces non pode comer tenreira, pero pode comer outras carnes. Outras carnes, vale, listo. Era porque directamente a B12, que é o que nos interesaba agora, para non poner moi técnicos, de tal, entón suplementase e o resto hai que aportalo con outras fontes. O resto sí que podemos extraer de outros alimentos, pero a vitamina B12, eso sí que é innegociable. Innegociable. Pois xa está, aí o temos. A ver, estábase bailando. Últimamente claro, hoxe como quero correr un pouco. Estou aí metendo. Mira, relo allo, neste caso rustridos. Empezamos co sabor. Falábamos antes do sabor dunhas lentellas, vale? Como facemos? Pois metemos un pouco de allo, tostamos esa cebola e ese allo. Imos facer unha cousa. Traemos tomates para aquí porque tamén imos meterlle unha vareada con aquí co relador, imos relar, imos meter e imos facer ese pequeno rustrido tranquilamente. Despois imos poñernos cas verduras. Verduras que como vou a cortar as pequenas, moitas veces falamos, isto a ti que encanta, che que xa o sei, cando fago así verduras asadiñas, aquí a nosa Lidia, o que fai, sabes o que é? Coller e diga, colle un pemento e roe nel que flipades. Pero que é verdad, que un pemento que a min cruz non me encantan. Mira, digoche en serio, eu como de todo. É raro que non diga algo que non me gusta moito isto, tal, pero como igual, non? Un pouco como a ti. Pero sí que é certo que un salpicón, por exemplo, métolle demasiado pemento cru, desvirtúa o sabor, non me apetece. En cambio, cociño un pouco ese pemento, aso, e lapo nel a bocalladas. Asado a mí é como máis me gusta. A min tamén. Non, así, a ti xa sei que che gusta, xa o sei. Vale, pois o tema, por exemplo, hoxe, que moitas veces as verduras facémolas enteiras. Hoxe vou nas cortar. Por qué? Porque así lle quitamos 20 minutos de forno. E porque hoxe non quero que se fagan como a mítica escalivada. Quero que queden un pouco enteiriñas. Así que mira, isto por aquí, imos deixar isto ben limpo, vou remexer e vou facer o seguinte, relar
para meter aquí. Mira, por que non me va relando ti isto? Eu acompaño un pouco esta historia cun pouco máis de lume e apuramos este rustrido que vou poñer cas verduras do forno, porque o forno en 2-3 minutos fai un pipí e xa está na súa temperatura, entendes? E así tal. Que pasa? Eu quero que, eso sí, o forno este quente hoxe para as verduras, polo tema de que quero que colla calor e que non se me pochen moito. Que queden duriñas. Trucos. Imaginadevos que moitas veces, este é un programa de cociña tamén. Se poño o forno frío e meto a verdura cortada, meto para dentro, eso vai como cocer ao principio, mentre vai collendo temperatura, e vai se quedar pequeniño. Eu se lle meto un toque de calor xa adiante importante, porque teño o quente prequencido, de repente fai unha codia. Ben, eso é. Directos ao corazón. Vale, temos aquí ese pouquichiño de cebola e allo, un pouco de sal, e mirade que cousa sinxela. Así que estou a pensar, esta receita é moi de Lidia, E non me dixo que a fixera. É moi económica, porque isto dá de comer a moita xente. Un paquete de lentellas de 1 kilo come máis de 10 persoas. Eso é certo, e a min encántame. E de feito, de todas as legumes, creo que é a que mellor me senta. Sí, creo que pero ten sentido eso. Por qué? Ten menos fibra que os garamanzos e que as favas. Vale, entonces a min o que me molesta é a fibra aquí no meu estómago, eso está claro. A fibra, moita fibra, isto non... Pois eu como amendoas, que moitas veces dis que tal, e como moitas cosas con fibra, e cobro, por exemplo, as cenorias crúas e tal, pero pois nas legumes non me van igual de ben. Sí, non ten que ser necesariamente só por falta de fibra. Pode ser que, se tes unha inflamación intestinal por calquera causa, pois a fibra vai che sentar mal. É como, por exemplo, o picante senta mal? Non, pero se ti tes unha gastrite, pois vai che sentar mal o picante, non? Bueno, sí, sin ser a causa. Tes toda a razón. Nese sentido tamén tes toda a razón. Para min o picante sentame increíble e non me fai ninguna historia no meu corpiño. En cambio, pois non, as lentellas séntame bastante ben. Veña, vou pedar cas verduras. Ti sigue por aí tranquilamente. Vou coller isto, voulle dar unha pelada, isto xa o coño tamén por aquí, teño caldo por aí feito, verduras ao poder, e tamén o bonito, verdad? Isto deixame limpalo que non está moi limpo. Bodegón cheo de cores. E a mí parece exactamente o mesmo. Mirade, aquí, imos cortar rapidamente un pouquichiño destas verduras, pasamos unha auga rápida, teño por aquí unha fonte, xa veredes que cousa chula, ese tomate vai ir para aí, imos ter o rustrido xa prácticamente aquí con este lume que lle botamos. Cando chegamos un pouco co lume tamén tostamos e vai todo moito máis rápido. Veña! Veña que va, perfecto, listo, isto para min. Ai, Pati, bonita. Aquí estamos, temos eso tamén posto, epa, por aí, casi chocamos, Mirade, agora, imos... Isto sí, para min prácticamente sagrado. Se tes unha salsa de tomate tamén valería pas lentellas, pero isto agora sí que quero que colla un pouco de lume forte, vale? De evaporar ese auguiña. Que vas a botar despois na ola... Isto vai directamente a lentella aquí xunto co caldo. Primeiro o caldo para refriar esa mezcla e despois a lentella. Boa pregunta. Vale, aquí que empeza a traballar eso a ese lume. De vez en cando damos unha volta. E nós comezamos con isto, mira, se me pelas isto xa eres unha auténtica maravilla. Tes pelador? Toma, isto ou este, un destes? Sí. Veña, perfecto. Vale, facemos unha cousa tal que así. Isto vou metendo por aí, imos cortando. Isto vai ao forno simplemente con un pouco de aceite e un pouco de sal. Mira, unhas medialunas así chulas. Porque isto tamén é outra cousa. Merma un pouco, Isto agora metes así este cachiño, esta medialuna, e vas ver como vai mermar, Bastante, ademais. E non quites a tona da cabaciña da berenxena. Non quito nada, Sí, e ti di por que qué? na casa que hai xente, que moita xente vexo que pela a cabaciña e a berenxena. No, pois de pelar nada, que neste caso ven a sadiña e despois a queres quitar, quítala, pero queda increíblemente ben. Vale, pemento, un chisco, por exemplo, este, vale, este, vale, váleme ben. Cachiños tamén así, algo grandes, porque vamos a botar un pouco de todo, pero esos cachos de pemento que me quedan por aí valen para outra cousa, Mirade, veña, isto, así, grandeciño tamén, como vos dixen. Non vamos a meter moito, pero moito corte, porque senón dai faise de todo e quedaría como un popurrí, casi como un pisto, porque se non o sabemos tamén podemos facer un pisto ao forno. Pero neste caso, eu, miro o que fago, ponme isto xa por aquí, vou coller este cacho de cabaciña, vou facer ese corte, mirade como che vai, taca, bueno, isto trillamos nós que din que non, en 40 minutos non son capaz de facer unhas lentellas, como que en media hora se me poño. Veña, aí, agora, cenoria, dime, contame. As lentellas teñen glute? Non, No, e as persoas celíacas pensas que poden comer lentellas? As persoas celíacas poden comer, sí, claro.
Pois hai que facer un matiz aquí importante que a xente non sabe. Vale, pois conta. As lentellas, naturalmente, non teñen glute, pero é moi habitual que poidan vir contaminadas con glute. Por qué? Porque no mesmo en cultivo rotativo, normalmente onde se cultivan as lentellas, por cultivo rotativo cultívanse grans de trigo, de centeo, de outros cereais que si levan glute. E poden medrar sementes dos cultivos antigos. É fácil a contaminación. Sí que é verdade que a nivel industrial xa teñen procesos de cribado, de separar pola densidade, polo tamaño, pero especialmente ca lentella pardina, que é a que vamos a empregar hoxe, non pasan todos os filtros mecánicos, por decir de algún xeito. Entón, recoméndase que separemos un a un os grans de lentella para ver que non vaya polo medio algún gran de trigo ou de cebada. Un a un? Sí, e lavalos. Se non podemos asegurar ese procedimento, recoméndanse non facelas para a poboación celíaca. Digo, sobre todo, en restauración colectiva, en escolas infantís, en sitios onde se fagan menús especiais para persoas celíacas. Se non podemos asegurar este proceso, é mellor non ofrecer lentellas no menú. Ostras, estou flipando, Primeiro co que sabes, pero é importante, podese comprar xa directamente que poñas en gluten. Esta amenaza hai. Ou tes que sí ou sí para asegurarte miralo ti. O sea, estou flipando, Recomenda, como foi unha nota informativa que sacou a Axencia de Nutrición e Seguridade Alimentaria fai 4 aniños, moitas empresas póñense en gluten e non quere dicir que sexa porque leva un análise específico, non? Pero eso tampouco ten moito sentido. Pensa que é un produto non perecederiro que poden estar envasados lotes antigos de lentellas, non? Por iso recoméndase que se mire unha a unha e que despois se lave debaixo do grifo e así podense comer. Se non podemos asegurar este proceso, mellor que non. Joa, pois, bueno, aí o deixo, Escoitamos a Lidia nestas cousas porque eso pode ser perigoso, non? Hai xente que realmente tal... Claro. Vale, o sea, cuidado con eso. Mirad o que teño aquí. Cousa chula e bonita. Mirade que... Agora sí, Cor o poder. Temos un pouco de todo. Esa historia aquí. Agora, chisco de sal. Mirade. Chisco de pimenta e un chisco de aceite tamén. Vou coller por aquí e por aquí. Isto, que xa ten todo o seu poderío, imos botar o caldo. Se me pasas o caldo xa o meto agora, que non quero que se me vaya... Xa empeza a olir. O dos cociñeiros é tal, temos que tal, que non estemos atascados, por Dios, dame este nariz toda a vida. Porque empezo a ver como está eso, así como tostadiño, e toco esta historia. Vou a refriar, mirade, refriamos esa historia, así. Mirade como tiña xa ese tostado que vos dicía, pero maravilloso. Aquí, agora, imos botar as lentillas. Vamos para lo, colle máis lentellas aí, pero un segundo, que xa collo eu aquí para min. Vale, imos, sobre todo, escorrelas un pouco, están lavadas, non vos preocupedes, vale? Metemos eso tal que así, esa historia ben bonita aí, e pa dentro. Agora, con eso frío, para que non se nos pase nada. Veña, esas 4 que quedan tampouco lle pasa nada. Aí está, remexemos un anaquiño, vemos un pouco líquido, líquido sempre que este un dedo por riba, vale? E aquí imos a comezar a facer a nosa cousa bonita. 25 minutos, media hora máis ou menos, ao mesmo tempo que vai levar, por suposto, a nosa auténtica maravilla de verduras. Así que poñemos isto por aquí e imos pro forno. No forno, 25 minutos, 30 minutos, tranquilamente, con esta verduriña, para que collas a tona xa está quente, 190 graus, e nun chisquilichasqui, mentras cocen unhas cousas e outras, vimos pa aquí, facemos un aceite de alfábega brutal, contamos un par de contos, e a papar! Ai, esas verduriñas están feitas. Veña, aquí ainda estou ca posta aí no medio, creo que vou a conseguir. Oxe, o equipo non come lentellas, se come delas vos. Como que non? Tarrata. Mira isto. Ti sí que vas comer, Home, ti sí, o equipo que está detrás. Ti sí. Mira como che vai iso, Cousa bonita. Está bonito, Vaya maravilla. E aquí, eso sí, unha cousa moi importante para min, vale? Que é o do chup-chup. Vide rapidamente. Quero que faga esa
peloutadiña pequeniña, vale? Isto é super importante. Digo todos os días que facemos unha legume. Que de vez en cando temos un lume como este que é grandocho, e que tal? Vou cambiando, a veces poño aquí, un pouco máis pequeno. Según vaya, non creo que ahora empece a ferver, porque esta lentella está prácticamente cocida xa. Entón, agora, canto menos a manufacturemos, isto aguanta media hora máis, se non o tocas, cocendo e non rompe. Agora, empezas a cocer a tala, a darlle un toque de fervor moi grande, moi alegre, e abur lentella. Por lo tanto, o que imos facer é, dentro dun anaquiño, meterlle esa verdura aí. Non quixen facer máis a verdura, que está así medio crocante, porque vou acabar de cocela ca lentella, e sobre todo porque senón merma queda como moi feocha. Entón, ese punto de caramelao para min é máis que suficiente. E agora ven a traballada. Vale, hoxe imos facer un aceite de alfábega. Claro, eu estaba pensando, e como lle meto aquí un contrapunto, tal, un pouco aquí a isto? Pois ese aceitiño por riba, que incluso podemos despois cortar con un pouco de vinagre, que vai quedar moi ben a lentella, vale? E esa verdura, a min encántame, por exemplo, pero pois isto tamén é para gustos. O que imos facer é o seguinte, mira, imos coller isto. Imos coller un pouco de auga, porque imos ferver directamente, xa verás, ó. Un pouquichiño, non precisamos moita auga, voulle meter aquí lume a cachón, de feito é auga máis que suficiente. Veña, lume a cachón. E se me faz o favor, vouche dar aquí un cunco grande, veña, un cunco grande. Cólleme un pouco de xeo, 5 ou 6 pedras de xeo, simplemente. Por que pedras de xeo? E aí vai Lidia por elas, porque hoxe imos facer unha historia ben bonita ca alfábega. Moitas veces falamos de como lle conservamos a cor ás nosas verduras, aos nosos aceites, espinacas, incluso os feixóns, as xudías, así verdes de toda a vida. Pois directamente o que facemos é escaldalas e cortarlles a cocción en xeo. Neste caso, en auga xeo. Así que vou coller un pouco de auga. Moitas gracias, Lidia. Vale, sabías este truco, ti? No? Pois isto é unha auténtica maravilla. Está por aquí Alejandro, compañeiro meu de batalla, que me axuda en 40.000 historias, é un auténtico crack. Estaba comentando, el traballou en varios sitios e facían estas historias, vale? Entón, que pasa? Eu teño unha alfábega, ben bonita. Veña, témola aquí, vale? Alfábega. Como ule. Por certo, unha das cousas... Estaba justamente cheirando. Mira, que isto cortas un pouco, faz un pouco así. Isto é unha auténtica maravilla, é un perfume natural, digo en serio. O de cociñeiro. E mira como vai o de cociñeiro. Voulle quitar un pouco os talos e o que estamos a facer é a pensar é o que che dicía. Vamos a simplemente botar os talos para aquí, vale? Talos que poderían facer un caldo, sí. Hoxe o caldo xa está feito, xa temos todo, así que eses taliños vamos meter. E isto, como despois se pode coar por aquí, pois hai moitas formas, coalo. Eu teño feito directamente meter no vaso batedor, que xa vamos ir collendo para telo por aquí, porque é para ir con un chisco de aceite, pois coaremos. Pero con o vaso batedor directamente tamén se pode facer. Que pasa? Que xamos moito miolo, incluso pode quentar a propia hélice a folla e darlle outro cor, e que, bueno, cambiar, ao final palidecer. E moitas veces cando decimos, como consiguen ese verde tan profundo, esperanza, vale, esperanza que temos nos Taxibou para que todo o mundo cociñe nas súas casas, como fan? Que fan? Pois é tan xinxelo como iso. Esperar a que fervamos un pouquiño. Isto que empeza a ferver que vos dixe. Mirade, hagamos un pouquiño o lume. Ten esa fervedura que non queremos que se nos rompa. E agora, o que fago eu non me podo queimar, amiga. Non me podo queimar e non me quero queimar. Así que deixame un segundo que collín unha destas e vou poñela por aquí e vou facer isto. Vale. Última parte da cocción e vou deixar unhas poucas, vale, mira, un pouco desa cabaciña, por aí. Un pouco desa cena. Deixarei unhas poucas tamén para empratar, despois por riba con ese aceitiño que está a piques de ferver ese xa aí. Mira, entonces vou facer isto. Recordamos, como facemos moitas veces, a berenxena vai quedar increíble. Ese chisco de sal xa punteou un pouco. Mira, o vermello, mira as cores. Mira agora o que decía moitas veces Lidia. Fai verduras, Iván, que simplemente... Sabes o que estou aquí facendo, así que moitas veces me pasa na cociña, vos tamén vos vai a pasar. Que me falta aquí agora? Sabes o que lle botaría eu? Que? Uns cogumelos. Ah, pues a mí encanta. Maravilloso. Encántame os cogumelos nas lentellas, que é algo que non... Uns cogumelos, esa vou a deixar para empratar, así, ben bonita. Perfecto. Eso a piques de ferver. Imos facer o que vos decía. Os trucos, non vai a ser que noutro momento fagamos outra cousa. Aquí está. Meneamos un chisquiño. É que isto é un prato único, Quer dicir, a xente da hostalería, un prato único ou un segundo prato. Quer dicir, non... Directamente, mira o que vou facer, Non toco, non vos pasede de xa está o langrán ese facendo as súas. Non, vamos a colocar un pouquichiño, sen tocar,
vale? Eso, voulo a subir o lume outra vez que apaguei para que eso medio acabara. Recordade, unha das cousas máis importantes é o do lume, non nos pasamos, vale? Isto fervendo nun minuto. E agora vou probar de sal. Veña, aquí, esta é unha culler. Vou probar de sal un segundo, que é o que me falta con todo xunto, con toda a ramaxada. E outra cousa, agora falámola. Agora falámola. Importantísimo o tema tamén das texturas de tal, de como queremos a salsa de trabada ou non. Trucos de sempre. Podemos meterlle unha pataca. Eu na miña casa toda a vida, miña nai, puxolle un pouquichiño de arroz. Vale? Nese pouquichiño de arroz, ou directamente colles un pouco de lentella, triturala tamén e tal. Neste caso, a mí encanta así. Chisquiño de sal, punteamos un pouco. Fervendo a auga, mirade como che vai a ir. E aquí, agora sí, moito tino, isto, fervendo así, vou no controlar. Déixame isto, directamente, mira como se escalda, aquí, así. Isto polo tema da cor, non? Tema da cor. Que se dosínda te empresa, bota directamente a triturar co aceite, non? Sí, bueno, cuidado, moitas veces tamén se estraga, pois che digo, dese calorciño que dá a hélice e da cor, e que vai a aguantar menos, pero sí, directamente isto é só. Que se un día temos presa, podemos facelo igual. Por suposto, mirade, que verde colle. Ti estás dando conta que parece que colle un verde maior? Simplemente co fervido, se pode ver aí. Veña, pois agora, 5, 4, 3, 2, escaldadiña, 1, e sacamos, mirade. Simplemente, color intensísimo. E para que non siga cocendo, que parece unha tontería, pero non o é, esa auga xeo. Apagamos aí. Veña, temos, perfecto, esa cocción cortada, ese verde ainda máis verde que nunca, como vos dixen. E agora, o único que temos que facer é coller unha servilletiña, vale? E secar un pouco para metelas aí con o auténtico aceitiño. A ver. Canto dura este aceite? Podémolo empregar sempre a neveira, aconsello. E despois, trucos que falaba con Alex tamén. Hai xente que lle bota aceite de xirasol ou de sementes para que non sexa, como se chama, que non lle podo o sabor da alfalfa. Claro. Pero eu son, xa sabes como somos aquí no Estachebo, oliva suave, un chisquillo tal, ben da alfábega, menos aceite, máis concentrado a nosa verduriña. Mirade o que estamos a facer, secar todo, sobre todo, por favor, mirade directamente que está super fresquiña, super todo, o verde que está, un chisco de auga tampouco lle vai matar para nada, esas gotiñas. E agora, cando moitas veces falamos das emulsións, cando botamos un pouquiño de auga, tiran para diante igual. E agora aceite, vale? Un chisco de aceite, neste caso, como vos dixen, ese suaviño, mirade, chisco, non nos pasamos. Por que non me quero pasar? Porque senón despois tamén dilúese moito ese sabor. E directamente aí vamos a darlle unha trebellada e temos o prato feito. Verduras asadas en 25 minutos, vale? Aceite feito verde esperanza, como nos gusta a nós, para puntear por riba. Despois pon a pasta, pon bocadillo, para calquer cousa. E lentellas, cocidiñas e postas tamén. Así que, ruido, chisquili chasqui, empratando que nos vemos. Hoxe cociñamos lentellas con verduras asadas e aceite de alfábega. Comezamos picando a cebola e relando un dente de allo para rustrir nunha tarteira cun chisco de aceite. E de seguido, engadir tomate relado, cociñando ata que reduza o seu líquido, para incorporar un pouco de caldo xunto coas lentellas, tapando e cociñando uns 30 minutos. Ao mesmo tempo, cortamos o pemento vermello e amarelo, as cenorias, a cabaciña e a berenxena para pasar a unha bandexa xunto cun chisco de aceite, sal e pementa e enfornar uns 25 minutos. Tras ese tempo, engadimos as verduras asadas, as lentellas e, por outra banda, escaldamos unhas ramas de alfábega, pasándoas por auga xeo para logo triturar con aceite. Só queda empratar as nosas lentellas con verduras, un chorriño de aceite de alfábega por riba e chama a familia que comeza a papatoria. Que pasou, Lidia? Ahora sí, Estás fameada, estás vendo as verduras e mira, anda que hai que tal verduras. Onde vas? Saldaio. Falta guindiña de todo. E despois, isto é pa ti, Mirade ese cor verde dese aceitiño de alfábega que fixemos aquí ao final de todo. Ademais, se queredes un chisquiño tamén de vinagre, non pasaría absolutamente nada. Dalle, e ti o mesmo, colle verduras, metas no forno, 25 minutos, 30, dame igual, e despois colleita todo nunhas lentellas guisadas do Estachebo.
Aburiño! Agora sí, Lidia, estás flipando.